Son, es, é, somos, sodes, son. Poesía, porque os poemas son un aturuxo de liberdade. Poeira de palabras que cospen versos con alxumes. Si, a poesía. Son, es, é, somos, sodes, son. Poesía, unha barricada de palabras rebeldes e fosforescentes. Medrar foi meter os dedos nos enchufes prohibidos. E quitalos un segundo antes de que todo rematase en desastre. O amor foi un trallazo moi forte que rompeu a almatá e quedou rota para sempre. Eu limpeina do chan e corteime con ela todos os dedos. Son mutantes, insumisos emocionais, homes sen himno, sen rifle, sen biblia. Homes en tránsito, elásticos e volátiles. Homes que non comprenden as estatuas ecuestres. Homes sen táboas da lei, sen brañas de sangue. Os que non conxugan formas verbais con desinencias de exterminio. Os que non aceptan ningún sufixo que derive o desexo en violación. Homes que non provocan hemorraxias. Homes transformers, homes sen obras, etc. Escribirei nos muros poemas improvisados. Mexo coa rabia visceral coa que odio os exames. O planeta onde vives navega dentro dos meus ollos. Escribirei nos muros poemas improvisados. Soñei que na miña lingua prendía o lume dun volcán. O deserto é un sentimento enorme que medra no meu peito. Este é o momento inmediatamente anterior a. No seu silencio intúese o ruxir crecente do futuro que se está formando, miles de quilómetros mar adentro. É unha certeza que se oe antes no peito que nos oídos, como os mellores temas de Massive Attack. É a certeza de que a onda virá, quen sabe se a erguernos ou a arrastrarnos polo fondo, coa boca chea de area. Pero certeza ao fin de que virá, e de que neste mesmo sitio onde a agardamos, somos o diminuto inicio dunha persoa que aínda ha de ser. Ao pairo, flotamos na tensión do océano. É aterrador, o mar é escuro, é petróleo, é cobizoso de xente. As sombras dos escualos apenas se perciben. Pero tamén trepidante, é fermoso, é doce. Ver o sol bordar de perlas a escuma. Ser parte da canción feliz do mar e saber que aínda os músculos non coñecen o cansanzo. Saber que aínda podemos remar, remar co corazón ardente. Este é o momento inmediatamente anterior a. E co peito sobre a táboa miramos a praia, por última vez. E por última vez vémola con estes ollos, porque só as que non loitan permanecen indiferentes ao paso da onda. Así que agora convén remar, convén non deterse, convén insistir e adentrarse no ouvear do océano, que xa nos ergue a súa man e, de súpeto, facerlle un take-off perfecto. É algo que dura apenas uns segundos, porque es inexperta, é de contado casi. Ti non o sabes. Pero hai unha árbore que non existe e cuxa sombra te protexe, igual que a razón matemática pola que un límite tende ao infinito.